Co mestre de ceremonias, claro que sí, don Roberto Merino, este noso artista internacional. Bueno, a moda e o viño. Están Moi super xunto. vinculadas, moito máis do que moita xente pensa. En certo modo, as dúas actividades teñen como obxectivo facer disfrutar os sentidos. E iso, ya que non se vexa así a simple vista, pois está moi vinculado con todo o que ten que ver con tacto, con gusto, olfato e, sobre todo, con aquilo que unha actividade e outra se complementan. Eu sempre digo a moita xente cal foi o primer vestido que se conoce no mundo. Bueno, están así a discernir un pouco e ao final acábase sabendo rapidamente: unha folla de espárrago. Pois Que bo. eso é unha realidad que nos une Sí, señor. desde o principio dos tempos e que está digamos, nos libros máis famosos e máis lidos de todo o que significa digamos, o novo mundo, o vello mundo. O vello mundo. E como sabe este viño, Roberto? Como está este viño teu, eh? Bueno, Como van as bodegas? As bodegas están a facerme disfrutar moitísimo por dúas razóns. Porque me complementan moito tamén co que ten co mundo da moda. Ca pandemia hemos tido que estar pechados moito tempo e compaginábamos un pouco ca capacidade que nos daba o viño para saber disfrutar. A verdade é que esa é o gran mérito que ten o facer cousas para intentar que as persoas sean capaces de ser felices cas pequenas cousas. Un vasillo de viño en boa compañía pode facer moi feliz a moita xente. E además axuda a creatividade a hora de despois ti tamén diseñar Se e non te formar, pasas moito, sí. Non? Moi ben, na xusta medida, como todo, Como non? todo na vida, sí, hai que tamén saber utilizar o que pode significar poñernos a punto para non pasarnos, porque sin duda ninguna todo ten na vida unha xusta medida. Unha xusta medida, pois que foi un placer estar contigo, que estamos moi orgullosos de ti, xa o sabes, sempre cho digo, pero é a verdade. E eu tamén de que sigades de algún xeito facendo un pouco de apoio a esta especie de recuncho, non? Donde a cultura tamén se involucra co que ten que ver co mundo da moda e co mundo do viño. Moitas gracias por todo, Vos. Merino. Gracias.